Así con estas imágenes do Madrigal, vamos todos a ter unha boa comida. E co Celta de Vigo ven de dar un puño na mesa. Este Celta de Vigo, fútbol radiante, espectacular. Partidazo de Orellana, golazo de Nolito, tiros ao poste, ocasións de gol para Iago Aspas, hoxe negado cara ao gol. Este Celta mete medo. E o vindeiro sábado achegas a Baleidos o Real Madrid, que se prepara o equipo da capital. O Celta é hoxe por hoxe mellor equipo co mellor fútbol que está a facer. Así con estas imágenes, agardámonos en Z noite con todos os marcadores da xornada. Témolo Celta gañando con esos 3 novos puntos, emparellado co Real Madrid, partidazo, como decimos, a vindir o sábado en Baleidos. Seguro que van ser moitísimos, xa estou por decir que xa case que non vai quedar entradas. Ali estaremos para animar o noso equipo de Ialma, o Celta de Vigo. Onte tamén ganaba ante o Peñaspor o equipo de Tafalla de Navarra, 1-0, gol de Luis Rioja. Estivemos onte ao mediodía a máis rematar de comer unha gran charla con Ramón Carnero, o comentarista da TVG. Pois así, con estas imágenes do Madrigal, deixámolos até as 10 da noite. A esa hora voltamos con todos os marcadores da xornada. Saúdos de Nel Fernández. E lembren, o Celta emparellado co Madrid. O sábado saberemos quen dos dous comando liderato. Boas tardes, minuto 91 Galicia.